Ola, chámome Javier Cancelas e estudo en quinto de primaria. E hoxe vou vos falar dos cangresos. Vos, nas comidas navideñas, non digadesme que non comedes un bogavante, un langostiño, un cangreso, unha centola. E que son todos esos? Son crustáceos. Nesta imaxe podemos ver que viven moitos deles viven no mar, algúns na praia e outros na orilla. Aunque hai algúns que só van á praia ao mar para reproducirse. Son ovíparos e fecundan así. A femia ponse encima do macho e o macho soltalle espermatofusos. E a femia gárdanas nas espermatecas. Están xuntos uns 4 días. Logo sale a femia do cangreso e deixa reposar o... Nesta imaxe o podedes ver de pequeno. E nesta imaxe o podes ver xa maduriño, de maior, coas espiñas lustrais, as antenas, os ollos, as apéndices enteiras que grazas a eso andan, e logo as pinzas e o cacho. Nesta fotografía podemos ver que grazas ás apéndices desplázanse. Que biografía, o libro da Centola da Nécora e a Calpedia.